excusamos a asistencia de Izaskun, que está de baixa, e Antón, que tiña unha reunión, se chega, se non podedes empezar cando queirades. Ben, pois iniciamos o pleno extraordinario urxente. Bueno, como sabedes, a xustificación de ausencia radica en que hoxe remata o prazo para presentar o plan de obras e servicios da Diputación. Ata finais desta semana pois non tivemos todos os informes técnicos preceptivos para poder presentar o proxecto do Concello de Culleredo para estas axudas e por elo, pois, bueno, ese é o motivo polo cal traemos hoxe a pleno estas dúas propostas. E a orde do día é, punto número 1, previa ratificación da súa inclusión na orde do día, proposta relativa á aprobación da participación no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos, post-2022, da Diputación Provincial da Coruña e aprobación do Plan Complementario para o ano 2022. Algún voto en contra da ratificación, da inclusión? Non? Perfecto. Pois ten a palabra a voceira do Grupo Socialista, Marta Figueroa. Gracias, alcalde. Bueno, o Pleno da Diputación Provincial da Coruña, en sesión de 26 de novembro de 2021, acordou a aprobación das bases regulares do Plan Provincial de Cooperación ás obras de servicios de competencia municipal, el POS Plus 2022. A chega provincial 2022 é de un importe de 422.320,51. A chega provincial de 2021, 527.964,77. E o préstamo provincial de 2022, 31.674,04, que iso é o que teñen na documentación que lles aportamos. O que se propón ao Pleno é participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, POS Plus 2022 da Diputación Provincial da Coruña, cuyas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade. O financiamento do gasto corrente que se devenga no exercicio 2022 son a chega provincial os 422.320,51, financiamento de investimentos en el que se inclúen as obras de mellora de intersección antiga da Nacional 550 con Rúa Alcalde Domingo Sierra por un importe de 474.150,1 céntimo, renovación da Rúa Cruces por un importe de 64.092,77, un resumen do que serían gastos corrientes, investimento e reducción da débeda. E despois, no Plan Complementario 2022, se incluiría a regeneración da Plaza Sagrada Familia en Vilaboa por un importe de 573.752,26. Se solicita declarar que o Concello comprométese a realizar cantas actuacións necesarias para ter a disponibilidade dos terreos, augas e servidumbres para a execución dos investimentos e se compromete a ter todas as concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal de 2022 os fondos necesarios para facer fronte á chega municipal dos investimentos do POS Plus 2022. Solicitar da Deputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello a contratación e execución das obras e suministros incluídas no plan. Declarar que o Concello non solicitou ni percibiu ninguna subvención de outras administracións públicas para o seu financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan e no caso de que existan axudas ou subvencións concorren de outras administracións, achégase o detalle cada unha delas, acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. Autorízase a Deputación da Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesorería de Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Facultar expresamente a Alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expedente. Tendo en conta que os informes aportados para estas obras en concreto son maioritariamente favorables e polo que pedimos o apoio a este acordo. Gracias. Abrimos unha quenda de intervencións. Alguna intervención? Sí. Señor Mourelle, ten a palabra de Alternativa dos Veciños. Gracias, señor alcalde. A Alternativa dos Veciños de Culleredo sempre estará pola labor de desenrolo e desenvolvemento do Concello de Culleredo. O triste é que vostede leva toda a súa legislatura sin escoitar a oposición, pero máis triste sin escoitar a gran parte dos veciños. Vostede o único que fai é empregar a súa maioría absoluta para aplicar unha política autoritaria. Na anterior legislatura, vostede queixábase de que non podía quitar adiante os orzamentos por culpa da oposición. Agora que vostede ten a maioría absoluta, non son quen de presentar os orzamentos do 2022 a tempo.
Lémbrolle que no último pleno do 27 de xaneiro do 2022 este concelleiro e portavoz da Alternativa dos Veciños de Culleredo preguntoulle para cando os orzamentos. Vostede respostou que tiña previsto celebrar un pleno extraordinario o 11 de febreiro do 2022 na que abordaría o pós e os orzamentos. Onde están esos orzamentos do 2022? Ah, por certo, para cando é o pesón? Non fai falta que lle lembre que a súa política é de cara á galería e logo fago o que quero e para iso teño a maioría. Moitas grazas, señor alcalde. Bien, gracias pola súa aportación. Ten a palabra o señor Chouciño, voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, mire, acaba de dicir usted, estamos no último día de prazo do POS, non? Isto hai que destacar que ben pola vía de urxencia, tuvemos que aprobar agora a urxencia para poder tramitalo, debido a que está sen ditaminar, é dicir, non se sometiu á comisión correspondente para poder avaliarlo con tempo e avaliar si efectivamente pois, toda a documentación estaba ben, si se necesitaba alguna cuestión adicional ou si efectivamente pois, que había algún voto particular sobre esta cuestión. Non se fixo, por iso ven de urxencia e que ten que facerse así. Como acaba de dicir o señor Mourelle, o señor alcalde dixo no último pleno que habían de vir os orzamentos, pero é que non fomos nós quen lle preguntamos en aquel momento. Nós só non lle preguntamos este tipo de cousas. Non, porque, total, para qué? Xa sabemos que sempre vai ser unha cousa así. Usted xa o dixo na prensa a principios a finales de ano que os orzamentos seguramente irían na primeira semana de xaneiro. Non pensa que deba dar unha excusa, que deba dar unha justificación de por que non están os orzamentos no primeiro plazo que usted mesmo se marca, no segundo plazo que usted mesmo se marca. Non, é igual, non pasa nada. Bueno, pois, o que agora nos propoñen, o POS, isto é unha cuestión conocida de todos os anos. O POS, que denominamos así pola abreviatura, Plan de Obras e Servicios, son o plan de financiamento da Diputación, unha das principais vías de financiamento de infraestructuras e de servicios dos concellos, que se fan todos os anos e todos os anos polas mesmas datas, para as que hai que presentar proxectos que sean acollibles e que teñan unhas características e que reúnan unhas condicións que permitan ser financiables con cargo a estes fondos. Iso non debería colleros a vostede de sorpresa. É todos os anos así. Por tanto, é increíble que un ano máis veña no último día, a última hora, en donde se dixo que iba a vir cos orzamentos e non ven cos orzamentos. Haberá que integrarlo posteriormente nos orzamentos. E o máis curioso de todo, a noso modo de ver, é que efectivamente non se contou para nada que a participación cidadá para seleccionar aquelas cuestións que, lembremos, se priorizan por encima de outras. É dicir, cando se escollen financiar unhas actuacións e non outras, pois é porque está priorizando por uns determinados criterios. Neses criterios é onde cabe esa participación cidadá que estaba recollida no regulamento, que se modificou esa forma de participar e que non se dou cabida neste caso, non? Cando estamos decidindo sobre unha parte moi importante do investimento que se levaría a cabo en 2022. É importante aclarar todo isto porque, agora entrando nas cuestións que veñen na proposta, non? Vostedes están propoñendo de casi 1 millón de euros, pois case a mitade están propoñendo que non sea para unha obra, para un servicio, senón que se lles dea para gasto corrente. Gasto corrente quere dicir que
bueno, que o incluímos no capítulo 2 do orzamento, en aqueles gastos en donde vostedes deciden pois como gastalo. E como se gastaron o gasto corrente nos últimos anos? Pois con un gasto de 8 millóns sobre un total de 12 con reparos da intervención, reparos suspensivos que decían que se fixeran eses gastos omitindo as garantías esenciais do procedimento de contratación, sometido á lei de contratación, e tamén con isto deixo para o segundo punto, perdón que me interrumpa, non me imprimiu ben a impresora, teño aquí as notas feitas. Todas eso que están pedindo vostedes, son 422.000 euros, 422.320,51 euros, queren que llos ingresen directamente no orzamento para tirar del como gasto corrente. Non, eso escaparía, ese tipo de gasto escapa totalmente a unha planificación que é tan necesaria, porque estamos vendo que se non se planifica, se non se dá cabida a participación veciñal xa desde o principio, pois ao final desemboca en malas comprensións da veciñanza, seguramente totalmente justificadas, porque non se lle estea dando, escoitando e non se lle estea explicando todas esas actuacións. É moi curioso que unha das actuacións a que leva casi a totalidade do restante, son máis de medio millón de euros, sea a rotonda que se pretende, que se propón facer entre Vicente Risco, a Nacional 550, e Domingo Sierra. Nós non poñemos en cuestión que sea necesaria, é moi necesaria aquel cruce. Ahora, estaría ben que se valorara a opinión cidadá a hora de, insisto, determinar e priorizar, facer unha decisión colectiva sobre as prioridades e os ritmos de como facelo, non? É moi curioso unha cuestión adicional. No que é o pos complementario, ese nome garda, corríxame usted se me equivoco, señor alcalde, baixo o nome de pos complementario vai unha proposta que non é para ser financiada xa, senón que é para agardar por un financiamento futuro que iría con cargo a remanentes. A remanentes, é dicir, a sobrantes de licitación, a obras que non se licitan, etc. E ustedes fan unha proposta de unha obra día as bases do POS, que ten que ser por un mínimo do 50% de todo que agora se decide, é dicir, que de casi 1 millón, pois ten que exceder da mitade, non? Para que no futuro, pois, teñamos un proxecto para decir, se sobra cartos, queremos aplicarlos a isto. Bueno, pois, propónse a reforma do Parque da Sagrada Familia. Mire, é que o Parque da Sagrada Familia, cando nós falamos con xente de Vilaboa, di, pero que aí non paran de facerse cousiñas, aos poucos. A última foi arreglar ali un cacho de acera. E hai unha anotación nun dos informes do xefe de obras que di que dentro dese proxecto, do que vai agora, houve que modificalo porque, decía o xefe de obras, unha parte da obra ha sido ejecutada, por lo que debería eliminarse del proyecto, sobre todo al ser una revisión del mismo. Se ha ejecutado este verano el tramo con la antigua Nacional 550. É dicir, vostedes tiñan un proxecto xa conocido, só o conocían vostedes, non conocían que máis, apartan, fan unha pequena separata e arreglana, se non recordo mal, é unha desas que levou un reparo, porque non se sometió a licitación. É dicir, ustedes apartaron un cachiño desa obra, buscaron que non chegara aos 50.000 euros, polo cal é obligatorio sometelo a licitación pública, e, a continuación, esquécelles
e volven a incluílo no proxecto do plan complementario. Cando estou falando da ausencia de planificación, falo de que derivan este tipo de cousas. E non é normal que sea así. Non podemos estar construindo un concello a base de improvisación e a base de ausencia de participación pública, porque, ao final, as cousas acaban saindo por un lado ou por outro. Estamos vendo agora con toda a revolta que se está armando en Vilaboa para toda esta cousa que se está falando de si se suprimen ou non se suprimen aparcamentos e tal. Bueno, é que como lle vai creer agora usted a xente, señor alcalde, que se van construir aparcamentos alternativos, que se vai desarrollar a unidade de actuación 16, parece recordar que se vai facer un convenio con unha parcela cando en Ribados hai 4 días vostede volviu a repetir o argumento de 2018 xa, e creo que incluso anteriores, de que se iban facer non sei cantos aparcamentos alternativos. Claro, esas cousas non se fan cando se empeza a obra, esas cousas hai que facelas antes, eso hai que planificalo. Por eso insisto tanto en esa cuestión da planificación e de que vaya todo dialogado. Nada máis, nós en este punto ímonos a abster por todas estas cuestións que acabamos de explicarlle. Do punto 2 falaremos despois. Moitas gracias. Ben, moitas gracias pola súa aportación. Só decirlle que no que respecta ás obras que se incluyen no Plan de Obras e Servicios da Diputación, hai achegas de diferentes colectivos veciñais e dos propios veciños que en ocasións se ven afectados, como por exemplo o caso da Rúa Cruces, que na zona de Toroño, onde hai un tramo todavía sin asfaltar e que é unha reivindicación dos propios veciños. Na mellora da intersección, pois vostede acaba de decir, unha obra inminente e necesaria para complementar a malla do que pois a avenida de Vilaboa. E no que respecta, aproveitando pois este tema concreto que vostede fala de improvisación, cando hai proxectos non hai improvisación. Un proxecto xa define perfectamente o que se vai executar, co cal bueno, pois podemos xuzgar se nos gusta máis, se nos gusta menos, pero en calquera caso, se se examinan exhaustivamente os proxectos, pois se pode ver a calidade pois do material que se pode utilizar, que pode ser mellor ou pode ser peor según a entidade do propio proxecto, pero hai cosas que están dibuixadas nos mesmos e que non dan lugar nin a tersiversación, nin a demagoxia, nin siquera pois a difundir pois cuestións que non se asustan á realidade do propio proxecto. Eu non me atrevería nunca a discutir unha cousa que está, o sea, un proxecto que está perfectamente definido e que a pouco lugar deixa a interpretación, a máis alá de que nos guste máis ou nos guste menos. E no que respecta pois a regeneración da Praza da Sagrada Familia, hai un proxecto integral de regeneración da Praza da Sagrada Familia, non sabíamos que era unha obra que iba a levar tempo, era unha financiación importante. Efectivamente, o que se nos indican dende pois, os servicios técnicos municipais é que hai unha actuación aí, pero que a actuación da propia plaza ten unha perspectiva máis amplia do que se fixo. E en calquera caso, ahora non lembro si colle esa zona ou non a colle, pero o proxecto foi estritamente adaptado ás exixencias e ás recomendacións, mellor dito, recomendacións que se nos fan dende os servicios técnicos municipais. O proxecto que traemos hoxe aquí está adaptado perfectamente a esas necesidades. O que pasa, bueno, efectivamente se melloraron as calidades e se fixo un proxecto un tanto máis ambicioso. E, bueno, pouco máis teño que decirle. En tanto se refire pois ao gasto corrente, xa o explicamos en reiteradas ocasións. Todo o que vaya a gasto corrente se detrae do gasto corrente do propio presuposto que será traído pois nas vindeiras semanas cando acabe o período de participación dos cidadáns para que poidan facer as súas achegas e en calquera caso, se do plan de obras e servicios metemos 422.000 euros, eso significa que do presuposto municipal 422.000 euros poden ser destinados a outros investimentos que ao millor pola súa urxencia, como xa expliquei en reiteradas ocasións, volvo a decilo,
pois pola súa urxencia é mellor que vayan no propio presuposto que non no plan de obras e servicios, porque, como saben vostedes, o plan de obras e servicios pasa numerosos filtros por parte da Diputación Provincial e se suele licitar moi avanzado ano. E, en calquera caso, aínda que, efectivamente, levemos retraso na aprobación do presuposto, sempre vai ser moito máis áxil o licitar as obras que están no propio documento do presuposto, aquelas que nos podemos propoñer e aquelas que podamos engadir das suxestións que nos fagan os cidadáns. E en tanto se refire aos remanentes, nas últimas tendencias que ten a Diputación Provincial, precisamente pola cantidad de remanentes que ten, é que estes plans complementarios xeralmente permiten adiantar as obras, porque se fan incorporacións de remanentes pois no mes de marzo, abril, maio, aproximadamente sempre hai un pleno no cal se contabilizan diferentes intervencións que piden os concellos, se fai un capítulo es proceso para eso, para poder adiantar precisamente obras que están nos plans complementarios. Nos últimos anos pois sucedeu e ao menos agardamos que neste ano pois tamén suceda así. Pero en calquera caso esta é unha obra que é necesaria, pero non é do máis urxente que podemos ter neste momento, por iso pode aguantar perfectamente no plan complementario. E non teño moito máis que engadirte. Sí, por suposto. Mire, dinos vostede que o plan recolle propostas veciñais, pero é que o curioso é que o novo regulamento, que o modificaron vostedes, o novo regulamento de participación cidadá, di que todas as propostas teñen que expoñerse na web. Estamos en febreiro, e vostedes non colgaron nada na web referente a esas propostas, por tanto, ninguén pode verificar se o que acaba de dicir vostede é certo ou non. Ninguén non pode verificar, nin nós, nin os veciños. É moi curioso o importe do plan complementario, que é casi €500.000 para o Parque da Sagrada Familia. E por dous motivos. Un, porque, na que sea unha cuestión un pouco engorrosa, eu voume atrever porque creo que é interesante contrastala con vostede, a ver se non, ojalá me equivocara. Estamos fiando a que existan remanentes para cubrir o plan complementario a unha sola obra. É dicir, que teria que haber remanentes por importe de casi €500.000. Que pasa se non hai remanentes suficientes para cubrir esa obra? Eu entendo que queda sin cubrir. Eu digo, sería máis sensato facer para o remanente, porque aí fala de un total de obras, non? Facer un catálogo de obras, como supoñer, non? Tantas, usted conoce moito mellor que a min, cantas solicitudes hai de arreglos de camiños no rural, non? En donde son pequenas cantidades de actuacións, aí vai unha de €60.000, non? Bueno, pois, se nós fixéramos un catálogo de 8, 10, 12 obras de camiños rurais, pois, no momento en que se produzan remanentes da Diputación, supoñamos, por importe de €150.000 ou de 200, que non alcanzarían para esta obra única que vai por un importe casi de €500.000 para o plan complementario, agardando por ese financiamento, pois, nese caso, en donde serían obras pequenas, sí, se poderían cubrir, non? Eu, insisto, pido a explicación porque ojalá me equivoque, pero que hai outra cuestión máis, que se destina a reforma dese parque casi €500.000 para a reforma do parque da Igrexa, o que chamamos Parque da Igrexa de Vilaboa, que se fixo hai pouco tempo, e sabemos todos como quedou, e a que se limitou, destinaronse pouco máis de €200.000. É dicir, eu creo que a isto me refiro cando deberías estimar máis a participación veciñal a hora de priorizar en donde se inviste, como se inviste e en que cantidade se inviste. Porque a xente entende, si se lle explica. Vale? E sobre o tema do gasto corrente, querílle decir que eu molesteime en mirar as últimas contas aprobadas, as de 2020.
a conta xeral de 2020 di que a cobertura de gastos correntes por ingresos de xestión ordinaria, é dicir, aquelas que van afectos a este tipo de gastos, supuso en 2020 84%. É dicir, que sobra un 16% dos ingresos de xestión ordinaria, vale, 21 millóns en total, para cubrir todos os gastos de xestión ordinaria. Foron 17 millóns. Pero vostedes van e piden que lle den medio millón máis para ese fin, a pesar de que queda totalmente coberto. En 2020, sobraronlle do capítulo 2, gastos correntes, 1.334.056,57 euros, segundo esa documentación da conta xeral. Ven sendo así todos os anos. Insisto na falta de planificación. É dicir, se hai partidas que recurrentemente teñen uns sobrantes dese importe, pois sí que hai unha mala planificación de orzamento, verdad? Eu creo que ademais ten unha explicación esa mala planificación do orzamento en canto ao gasto corrente. É que temos todas, ou casi todas, os servicios sin licitar. Algo que usted dicía máis de unha vez, que se licitaban se dirían máis caros. Bueno, pois evidentemente eso entra dentro do concepto de improvisación sobre o que estou insistindo. Bueno, improvisación non sei se, o mellor necesita outro nome, pero o que quero decir é que estamos pagando as facturas según chegan, as da sardiñería, as da luz, as de limpeza viaria. A limpeza viaria está o contrato elaborado e colgado incluso no diario da Unión Europea, porque polo seu importe, un importe moi elevado, desde hai casi 2 anos. E ustedes non impulsaron esa tramitación. Está preparado para que se someta á mesa de contratación. E non o fixeron. A eso me refiro con unha improvisación. A eso me refiro con ausencia de planificación. Así non se construye municipio, non se construye Culleredo. Culleredo construyese de outra forma. Si non, estamos facendo sempre pequenas obriñas que o que fan é dilapidar os cartos públicos. E unha última anotación. Respecto de como se tramitan os plans complementarios, e di usted que usted confía en que os remanentes, eses sobrantes de licitacións. Mire, eu recórdolle, non recordo exactamente o ano, creo que era 2020, ou pos de 2020, que levaba no plan complementario a cuberta do polideportivo de Ledoño, da pista polideportiva de Ledoño. Está sin facer a día de hoxe. É dicir, non se producen todos eses remanentes sempre que nos gustaría. Por tanto, a primeira pregunta que lle facía, eu creo que sí procede e moito. E nada máis, moitas gracias. Empezo polo final, a pista de Ledoño, efectivamente, iba nun complementario, nun momento onde era difícil a súa execución, dende a Diputación Provincial se nos plantexou que parte do complementario poderíamos destinar a gasto social e nos momentos e pola situación que estábamos a vivir decidimos que esos 290.000 euros da Polideportiva de Ledoño pois foran destinados a gasto social que facía moita máis falta. E ese foi o motivo da pista de Ledoño, que lle lembro que na incorporación de crédito que se fixo no mes de outubro está presupostada e unha vez se incorporen os remanentes comprometidos pois nos vindeiros meses, esa polideportiva pois poderá ser licitada en breve. Con respecto ao que vostede nos indica, sí, efectivamente, tal como explica vostede, bueno, pois poderíamos darlle a razón, pero que precisamente cando nun presuposto se licitan os servicios que están pendientes de contratar, non se pon o importe do que se está a pagar neste momento, se pon o importe do que presumiblemente a data de hoxe e coas necesidades que hai nos anteproxectos dos pliegos podería costar ese servicio. É dicir, a limpieza viaria ten un precio fijo todos os meses que non se corresponde co precio da licitación, co cal os que planifican o orzamento teñen que poñer o precio real polo que se vai a licitar o concurso. Por iso hai esa diferencia a final de ano de que efectivamente, pois poñer un exemplo, pagamos 1 millón de euros ao ano en limpieza viaria e nos ao mellor temos que presupostar 1.800.000, que sería o precio de saída desos servicios. E iso pois pasaría con absolutamente todos. Con respecto ao que nos decía pois do plan complementario, pois bueno,
lle quedou aclarado do polideportivo. Con respecto a eso, non sempre a información que se nos dá dende a Diputación e a tendencia foi esa, e ademais aí está ese importe que no ano pasado podría ser destinada a polideportiva de acudir a polideportiva descuberta de Ledoño. Se nos dixo que estaban os cartos aí e que se queríamos cambialos a gasto social, pois se podería. E, bueno, en definitiva, pois pouco máis teño que engadir ya o que vostede nos indica. Eu creo que con respecto á participación cidadá, decir que estamos nun período, vamos a decirlo así, transitorio entre o anterior regulamento de participación cidadá e o actual. Se abriu un plazo nese período transitorio para que os veciños poden facer as súas achegas, e dentro da parte porcentual do grosso de inversións do Concello todavía hai cuantía suficiente para que os veciños poidan decidir parte dos investimentos que poidan existir. Ben, procedemos á votación. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Votan a favor os concelleiros e concelleiras dos grupos municipais do PEXTE de PSOE, Alternativa dos Veciños. Ningún voto en contra e se absteñen o concelleiro presidente do PP e a concelleira e concelleiros do BNG. Moi ben, pois pasamos ao punto número 2. Previa ratificación da súa inclusión na orde do día, proposta relativa á participación no Plan de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, posta adicional da Deputación Provincial de Coruña para o financiamento de gastos extraordinarios. Algún voto en contra da ratificación? Ben, pois procedemos. Concelleira, por favor. Gracias, alcalde. Bueno, en el mismo pleno anterior que se aprobó el POS Plus, se aprueba también el POS adicional, en el que se le asigna a este ayuntamiento por gastos sociales extraordinarios del ejercicio de este año la cantidad de 147.812,18 euros. Lo que se propone este pleno es adoptar el siguiente acuerdo, que es participar en el Plan Provincial de Cooperación y Obras y Servicios de Competencia Municipal POS Plus adicional de la Diputación de La Coruña para el financiamiento de gastos sociales extraordinarios. Esto lo que incluye sería una cantidad de 103.012,18 euros para refuerzo y ampliación del personal técnico y administrativo adscrito a servicios sociales del Ayuntamiento, con el fin de apoyar a los equipos actuales y facilitar la tramitación urgente de prestaciones, objetivo de este plan, y agilizar la atención social profesional necesaria. La cantidad de 20.500 euros para dotar de partidas municipales destinadas a ayudas de emergencia a personas o familias en riesgo de exclusión social. La cantidad de 16.300 euros ampliar el servicio de ayuda a domicilio en todas sus modalidades o cualquier otra de análoga naturaleza que se preste en domicilios de personas con rehabilitación, peluquería, podología, comedor sobre ruedas. Y la cantidad de 8.000 euros, que sería para gastos de inversión para el desenvolvimiento de programas de servicios sociales y de trabajo de los equipos técnicos de servicios sociales municipales, equipos informáticos, ofimática, etc. Es por todo esto por lo que se solicita el apoyo a este POS adicional. Gracias. ¿Alguna intervención? Sí, señor Souciño. Sí, queremos decir que vamos votar a favor, como primeiro, pero queremos facer unhas aclaracións e unha reflexión sobre este punto, non? Pero, desde logo, que vamos votar a favor. Mire, a primeira reflexión é di o informe que figura no expediente da xefa de Servicios Sociais. Di que a ampliación e dotación das partidas municipais destinadas a axudas de emerxencia ás persoas soas ou familias en risco de exclusión social que carecen de medios económicos suficientes para asegurar a cobertura das necesidades básicas, vivenda, alimentación, electricidade, etc., e aquelas que consideren os servicios sociais municipais, segundo o regulamento municipal vixente, do que se prevé unha modificación no presente exercicio 2022 para incrementar o importe da axuda desde o actual equivalente a 2 veces o IPREN ata 2,5 veces o IPREN, desde 1.158 euros a 1.448 euros por axuda familiar. Si me permiten a expresión, xa estamos tardando en facer esta modificación do regulamento. Xa estamos tardando, porque, desde logo,
a BNG cada vez chegan máis queixas dos servicios sociais e máis comentarios de necesidades que hai que darlles cobertura. Deberíamos poñernos con esa modificación canto antes. Nos queríamos facer algunha achega, pero desde logo creo que non nos corresponde aos grupos da oposición tomar a iniciativa. Si non ven canto antes, farémolo, pero parécenos que o lógico é que sea o grupo de goberno que tome esa iniciativa. Despois a faremos as achegas. Estamos totalmente de acordo en que se cheguen fondos adicionais para os servicios sociais, pero cuestionamos a capacidade deste goberno municipal para facelos chegar a quen os precisa. Cada vez temos máis queixas, como decía antes. A xente que acode a nós, perdonen que me saltou aquí o texto, fálanos da comparación con outros concellos e de que salimos sempre, Culleredo sale sempre perdendo nesas comparacións. Pero tamén hai concordancia en que, facendo unha comparación de Culleredo no tempo, pois que tamén empeoraron os servicios sociais dun tempo a esta parte. Xusto cando eran uns servicios de excelencia, eran uns servicios sociais de referencia en Culleredo. Teñen sido premiados, ustedes saben, tamén como a mí. Señor Riobó, o seu goberno presumiu de que o ano pasado tuvo un superávit de 1,5 millón de euros. Exactamente de 1.669.596,35 euros. E tiveron vostedes o santo valor de transmitir pola prensa que era debido a unha gran xestión. Non é unha gran xestión. Non é normal que en un ano de pandemia, con tantas necesidades, non é normal nunca, pero un ano con tantas necesidades como foi o ano pasado, como foi 2020, porque estamos falando dos contas de 2020, que sobren tantos cartos. Na área de gasto 23, a de servicios sociais, no ano 2020, últimas contas aprobadas, tiveron vostedes un remanente de 2.763.000 euros. 2.763.199,25 euros. Algo inexplicable. Que lle sobren tantos cartos na política de servicios sociais. Que tipo de previsións, insisto, fan os orzamentos? Que capacidade de poñer en marcha os proxectos de axuda tan necesarios teñen vostedes? Pois estes datos din que ninguna. Entonces, benvidos sean os fondos da Diputación, pero moito nos tememos que irán parar unha vez máis ao remanente e o remate do exercicio volverán presentado vostedes como se fora un éxito cando será un fracaso máis. Pero, como dixen ao principio, desde logo, benvidos sexan os fondos e o BNG vai votar a favor desta proposta. Moitas gracias. Ben, agradecemos o voto favorable e simplemente decir que todas as aportacións que se fan dende servicios sociais aos cidadáns do Concello de Culleredo, o 100% das que cumplían foron satisfeitas. E o que se fai é ter unha previsión sempre por riba das necesidades, porque precisamente pode haber máis demanda nun momento determinado e o que non podemos estar sin liquidez nese sentido. Pero, en calquera caso, as aportacións que se fan en servicios sociais son lei. Son lei. Se teñen uns baremos que os profesionais dos servicios sociais cumplen estrictamente, como non pode ser de outro xeito. E, en todo caso, pois, estou completamente de acordo en que apremia moitísimo o facer ese regulamento, no cal, por suposto, poderán participar vostedes e todos os cidadáns do Concello de Culleredo, como tal. Procedemos á votación. Votos a favor da proposta? Moi ben, pois moitas gracias e boa fin de semana.